detective. Hola. Probando. 1, 2, 3... ¡Funciona este chisme! Hola a todos e benvidos á carreira do desafío de Derby. Os nosos afoutos xoguetes percorrerán a montaña rusa antes de entrar na cova de Derby para xogar ao xogo de memorizar cristais e ir correndo ata a meta. O primeiro xoguete que cruce a liña será o ganador. ¿Preparados? ¿Listos? Detén a carreira! Últimas noticias. Alguén rompeu os cristais. Non se pode celebrar a carreira. Cara tristeira. Onde sucedeu? Nas covas de Derby, non día ser. Oh, pero cal é o problema? Por que non o amañades? Podeu amañar fusible, pero se cadra volve suceder. Non quero que boten a perder outra vez a carreira. Xa está! Vou descubrir quen ou que rompeu o xogo. Se o conseguimos, evitamos que volva a suceder. Boa idea, Nodi. Atendédeme todos! Por favor, ide para a casa. A carreira non empezará ata que Nodi dea por concluída a investigación. Non hai dereito. Así temos máis tempo para adestrar. Veña del toile, a correr! É preciso que investigue quen rompeu o xogo de memorizar cristais. É hora de abrir outro caso. Investigar! Quen? Quen? Que? Cando? Onde? Por qué? Como? Empeza a investigación! Este é o caso do xogo de memorizar cristais avariado. Tes algún plan, Nodi? Penso a examinar o xogo. Se descubro como o romperon, igual me axuda a saber quen o fixo. Saíches listo. Boa sorte. Como funciona o xogo? O xogo ponse en marcha aquí. Cando non está avariado, iluminan os cristais e xa podes empezar a xogar. O xogador ten que lembrar a orde dos cristais. Estrela, triángulo, cadrado e introducilos nos buratos coa forma correcta. Oh, mira! Alguén meteu unha estrela nun cadrado. Mira para aquí. Desapareceu un cristal con forma de cadrado. Sen el non hai maneira de xogar. Cara de preocupación. É posible que o que rompeu o xogo teña a peza desaparecida. Reparación en marcha. Por que a romper o xogo alguén? Se cadra o que quería era xogar. Xogar! Houve un erro! Rompérono! Sí! É posible que estivese practicando pro desafío de Daredale. Oh! Que, Vampi? Que encontraches? Moi ben! Ten moitos adhesivos de pandas. Seguro que é de Pat-Pat. Grazas, Nodi. Non sabes ben o que levo buscado este caderno. Encontreino nas covas de Daredale. Fostes aló para practicar o xogo de memorizar? Non, pero sí que fomos ás covas. Cando? Onte a mañá. Para debuxalo! Funcionaba perfectamente cando... Marchamos! Vistes alguén máis na cova? Non a ninguén. Eche ben raro. Oh! Fíxate. O cristal está atrancado na primeira fila. Ai, sí! Eu non lle chego tan arriba. Non, ten que ser unha persoa moi alta. Nós somos altos, moi altos! Non, máis alto que vos, Petos. Coñecemos alguén que sexa tan alto? Moi alto é que participe na carreira. ¡Aleu
Tautasaura! Oide! Creo que o xogo rompeu. Foi alguén que estaba practicando para a carreira. ¡Ahí sí! Alguén capaz de chegar arriba de todo. Ajá. Teño que preguntar. Rompeches ti o xogo? Non pasa nada, se fuches ti, dimo. Non fun eu, Nodi. Non necesito practicar ese xogo. É moi fácil lembrar 3 formas e colocalas na orde correcta. A que sí, deltoide? Eu, deltoide, teño que ir a bañar a miña trimoto. Adeus. Sinto non poderche axudar. Boa sorte! Ai. Ai. Tes razón, Vampi. É unha investigación complicada. Se non descubro quen rompeu o xogo e onde está a peza que falta, non pode empezar a carreira. Orellas tesas di que un bo detective examina as pistas varias veces. Volvemos ás covas de Dairdale. Nada. Oh! Así se fai. É a metade da peza que falta. Oh! Que listo, Vampi! Pegadas de trimoto. Deltoide ten un trimoto. É posible que estivese practicando o xogo cando rompeu, pero xa lle preguntei. Tes razón, Vampi. A Deltoide non lle preguntei. Só lle preguntei a Saura. Vamos. Hola, Deltoide. Bos días, Nodi. Rompiches ti o xogo de memorizar cristais. Se eu, deltoide, rompín o xogo coa miña forza extraordinaria. Eu, un heroe. Ai, Pois sí, onte a noite fun aló practicar, pero fun capaz de lembrar a orde desas formas misteriosas. Non fun. Esforceime moito, Nodi, pero o que fixen foi romper o xogo. Por que non mo dixeches? Tiña pensado facelo, pero o xogo parecíavos a todos moi doado, burlástesvos, e eu sentínme ridículo. Eu, deltoide, son un heroe de acción. Debía ser capaz de facelo. Deltoide, canto o sinto. Non queríamos burlarnos de ti. Grazas, Nodi. Es un bo amigo. O que precisas é un bo método para acordarte. Por exemplo? Fíxate. Estrela, triángulo, cadrado. Proba ti. Estrela, cadrado, triángulo. Case. Estrela, triángulo, cadrado. Estrela, triángulo, cadrado. ¡Ah! Moi ben. Creo que necesitas isto. Grazas. Hai que ir onde a ratiña de corda para lle dicir que xa pode empezar a carreira. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Ya! Benvidos ao xogo de memorizar cristais. Lembrade a seguinte secuencia e enchede as formas. Estrela, triángulo, cadrado. Repito. Estrela, triángulo, cadrado. Estrela, triángulo, cadrado. ¡Ajá!
Estrela, triángulo, cadrado. Proba a superar. Felicidades. ¡Ja, ja, ja! E o ganador é... Deltoide! ¡Ja, ja! Sí. ¡Ja, ja, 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 ja! Ben feito, Nodi. Salvache la carreira. Grazas, orellas tesas. Cando descubrín que o xogo rompera deltoide, foi doado recuperar a peza perdida e poñer a carreira en marcha outra vez. Estrela, triángulo, cadrado. E demostraches a deltoide que todo o mundo comete erros. Estou orgulloso de ti. Grazas, orellas tesas, o caso do xogo de memorizar cristais está cerrado. Por iso, só falta facer unha cousa. Encaixamos todas as pezas. Caso